Que tal, saúdos, como están? Moi bos días. Unha das paradas que imos facer esta semana no marco das xornadas Somos Agro. Lévanos ata a comarca de Bergantiños, lévanos ata o concello da Laracha, un municipio de referencia neste sector que estamos analizando nestas xornadas, de referencia, se falamos, por exemplo, de horticultura, con numerosos produtores de referencia no ámbito agrogandeiro, no ámbito máis tradicional, pero tamén da hostalería máis gourmet. É un municipio de referencia polas citas, polas celebracións que ali se van programando ao longo do ano, dende esa feira de Paio Saco, esa cita de máis anual en relación á cereixa ou outra máis recente en canto a tempo, por número de edicións, a Feira de Horticultura. De todos estes eventos imos falar de contado e imos ademais analizar como está este sector co alcalde da Laracha, que hoxe nos acompaña aquí no plató da redacción central de La Voz de Galicia. José Manuel López Varela, alcalde, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Grazas por acompañarnos. Mencionaba, entre outras, esa feira de Paio Saco, primeiro e terceiro domingo de cada mes, polo tanto, cunha cita periódica que moitos coñecen. Que supón a súa celebración para os produtores que soen acudir? Vamos a ver, a feira de Paio Saco, primeiro, que significa? Pois significa o motor económico para a localidade de Paio Saco. Segundo, é unha feira das tradicionales, pero que se mantén e que vemos que cada día pois, que vai en aumento. E vai en aumento porque o motor económico da feira, ou o motor en sí da feira, pois son realmente os produtos do campo. Estes produtos pois, de proximidade, de quilómetro cero, como se acostuma a mencionar, temos de postos, o que son postos fixos de feira, sobre 500 postos aproximadamente, e despois un espacio amplio, aberto, desos 26.000 metros cuadrados que ten o recinto para produtos do campo, donde pois, os produtores máis importantes de toda a comarca pois poden vender aí, sin pagar absolutamente nada, que iso é gratuito, ese espacio que ocupan, é donde que podemos encontrar pois, produtos de temporada en calquer feira do ano. É verdade, que as feiras de primavera, ou horas de outono, pois son feiras das potentes a nivel pois, do produto que se trae. É unha feira, como digo, das tradicionais que foi sufrindo uns cambios importantes, pero que siga traendo pois, moitísimo vendedor e moitísimo comprador, e tamén bueno, pois, é unha oportunidade de ocio, de entretenimento para os veciños da comarca. Un gran movimento, non? Cada vez que se celebra. A verdade é que sí. É bueno, iso que fai pois, que nos anime pois, a esas campañas pois, de difusión e de promoción para seguir que a feira que siga medrando e que siga traendo xente. É unha feira histórica. Eu non sei en que momento podemos datar o seu inicio. Non, hai datos por aí que falan de aproximadamente 200 anos, pero eu creo que iso que é moi difícil de cuantificar ou de analizar en que época arrancou a feira. Non? Objetivo, supoño, que o de seguir non? Potenciándoa, a pesar de que está máis que consolidada, porque máis que nunca se aposta por esos quilómetros cero, non? Dos que bueno, vostede falaba. Hai que consolidar, que hai que ter, o espacio, como decía, que son 26.000 metros ese ámbito, ter unhas mellores condicións posibles, o que estamos pois, nestes últimos anos pois, tamén creando esos aparcamentos disuasorios, zonas de carga e descarga, preparando todo pois, para que a feira, que estamos conseguindo pois, que vaya máis. E despois, pois, outros eventos, en paralelo coa feira, pois, que se fan acontecimentos ou eventos especiais e que tamén se utiliza o recinto da feira de Paio Saco. Falábase de feira da horticultura, da feira das cereixas, da festa da fava, bueno, pois, que lle dá un realce, un extra ao que é a feira habitual do primeiro e terceiro domingo de cada mes. Falamos desa feira de Paio Saco, lembramos, primeiro e terceiro domingo de cada mes. Falaremos de contado, alcalde, desa feira da horticultura, que é máis novedade en canto ao calendario de eventos da Laracha. Temos a da cereixa,
de interese turístico. Non sei se este verán tivo a oportunidade de alcalde de probar ese xeado de cereixa, seguro que sí. Unha oportunidade. Que máis se pode facer? Vamos a ver, a feira da cereixa, pois é, é unha das, temos dúas festas de interese turístico de Galicia, son a Festa dos Milagros en Callón e a Feira das Cereixas en Paiosaco. De onde arranca a Feira das Cereixas? Bueno, pois que o Val do Añón se era unha zona de produción de cereixas, a cereixa comercializábase en Paiosaco na primeira feira do mes de xullo. Eso sigue se mantendo, ainda que a procedencia das cereixas é de outros puntos da península, pois principalmente do Val do Jerte, do Bierzo, da zona de Aragón. E o que se fan, bueno, pois son actividades paralelas, de actuacións, pois que lle den tamén ese aspecto festivo e lúdico a feira. E, bueno, a verdad que a cantidade de cereixas que se moven pois nunha feira, nunha festa destas, é moi importante. E, bueno, como decía, como a feira tradicional, como a feira de todos os primeiros e terceiros domingos, a Feira das Cereixas pois é a feira máis potente en asistencia de xente, número de compradores, de vendedores, de todo o ano. Teñen tamén esa feira de horticultura. Imos falar de contado de proxectos que seguro que sorprenden os que siguen nesta conversa co alcalde da Laracha no marco destas xornadas de Somos Agro. Para pechar así o capítulo das programacións, esa feira de horticultura, probablemente menos coñecida, porque creo que este verán foi a sexta edición, pero, bueno, pues tamén con ese objetivo de poñer en valor todos estes produtos, non? Sí, a Feira da Horticultura, que as dúas primeiras edicións fixáronse en Laracha Capital, vimos pues, que o sitio adecuado que era a propia Feira de Paiosaco. Entón, este ano foi a sexta edición que se fixo coincidir que a primeira feira do mes de agosto. De que se trata? Pois pues, de poñer en valor, de expoñer pois os produtos de horta. A Laracha pois é unha referencia en horta a nivel da provincia da Coruña, a cantidade de produtores novos, de incorporación de xente nova á horta, e tamén en colaboración con dúas asociacións, a Asociación Horta do Noroeste e a Tarriña, pois organizamos esa feira. Cada ano pois son máis os expositores. Había nas primeiras feiras pois viña a xente a feira que saía con as ganas tremendas de comprar produto, non se vendía o produto, agora si se pode vender pois comprar pois os tomates ou calquer tipo de temas de horta. Pensouse no mes de agosto porque realmente xa cando hai unha produción potente de horta. E digo potente porque a Laracha, se non fallan os cálculos, pois máis do 10% de produción de horta da provincia da Coruña está localizada na Laracha. E tamén, bueno, non só xente moi profesional xa no mundo da horta, novas incorporacións, hoxe traballan de forma xa máis profesional porque se produce xa ca mercancía prácticamente xa esa vendida, porque hai dúas plantas envasadoras que abastecen pois a grandes superficies e que se vai sobre esa producción sobre pedido. Falaremos de contado de todo iso, ademais, pois precisamente do peso que ten no sector o seu concello, menciona agora esas plantas de envasado. Para pechar o capítulo desa feira de horticultura, que anoten todos que próximo verán teñen esa cita, creo que xurdiu a idea un pouco dun foro voz, non? Sí, a verdad que sí. O formato da voz de Galicia que se celebrou eso foi na súa zona. Dos distintos foros que se organizaron ca voz de Galicia, pois plantexamos de facer un especial de horta. A verdad que foi un rotundo éxito de participación, e surdiu a idea pois de organizar unha feira de horticultura para darlle máis valor, ao que é a horta
a Horta Naracha. É, bueno, pois a verdade que é un éxito, é dicir, cada ano pois está se incorporando novas actividades a esa feira, incluso estamos plantexando, dicir, a feira é o propio domingo, domingo 1º de agosto pola mañán, pero de incluir distintas actividades xa todo o fin de semana. É, bueno, que se trata, pois, dicir, ao mesmo tempo de promocionar un produto, pois que tamén sea pois outra festa de conocer máis especialidades, máis temas relacionados ca propia horta. Entón, bueno, pues, presentando, programando xa para incluir todo o fin de semana vinculado á Feira de Horticultura. Hai necesidade en todas as localidades, en toda Galicia, desa continuidade, dese relevo xeracional no sector, no seu concello. Xa comezaba a mencionalo agora, alcalde, hai novas ideas, escoita a mozos que desexan quedarse, apostar para nós, vemos, sector. Decir, é un tema fundamental, decir, que a xente nova que se vai incorporando, decir, ao mundo do agro. Penso que na horta pois, que se está logrando. Nós vemos, decir, que hai xente nova que vai pasando pois, de unha xeración para outra, decir, xente nova que incluso pois, que cambiou de actividade, e despois aposta, decir, polo que é a horta tradicional, polo que son, decir, sabente, decir, as directamente as grandes superficies ou a través das plantas envasadoras, pero tamén unha aposta pola agricultura ecolóxica, non? Decir, pois cada día, decir, hai máis demanda, máis consumo de produtos ecolóxicos e tamén aposta por esos produtos. É dicir, iso notase tamén que o consumidor cada vez mira máis eu creo que polo ecolóxico, tradúcese tamén en proxectos na Laracha? O que se busca, decir, eu creo que máis que nada é calidad. Calidad do produto, decir, é unha garantía pois, do produto ecolóxico. E vemos, bueno, pois, que están habendo esas incorporacións, xente que aposta por este tipo de agricultura, e, bueno, donde o concello, pois, vai a hacer apoiarse en xeral a todo o proceso produtivo, pero tamén as novas incorporacións, sobre todo que se coñeza da difusión e a promocionar os produtos. Porque que se pode facer para lograr ese reto que, como digo, eu é común de toda Galicia para que os mozos aposten por ese sector? Que deberes se marcou vostede como alcalde? O marco, o que ten que ser, ten que haber unha rendibilidade económica. Ver que se aposta pois por un tipo de actividade, esa actividade pois que permita pois que a xente que poida vivir diso. Entón, bueno, pois está a promoción e despois sobre isto está buscar os mercados, é dicir, máis profesionalización, aí temos que valorar pois o traballo que están facendo desde as dúas asociacións, a Terriña e Horta do Noroeste, e tamén, bueno, pois quero agradecerlles pois que estén participando pois nos distintos encontros que hai, é dicir, a través tamén do grupo de desarrollo rural, ter con estas campañas de promoción de distintos produtos e que se están implicando e que significa pois unha publicidade e un conocemento desos produtos, non? Entón, bueno, pois de feito pois estamos contentos de como está indo esa situación, vemos que hai xente que se está incorporando e que está contenta que saída que está tendo o produto. Os tempos cambian, vese ademais tamén, se analizamos eses modelos de comercialización, moitos productores seguro que tamén na Laracha xa venden o que se lles demanda, xa traballan baixo esa demanda, baixo ese encargo. Que máis lle trasladan, lle comentan os productores do seu municipio sobre pois, ese cambio, non? Dos tempos do sector? En xeral, o importante foi o cambio de non producir sabendo que destino iba a levar a mercancía, de vender só nas feiras ou arriesgar a buscar clientes que aparecerían ou non. Entón, aquí hai sobredemanda, pois vaise producindo. As grandes extensións, pois producción de leitugo ou de tomates, pois saben aquela cantidad de producción que poden facer porque teñen o mercado asegurado. Ese é fundamental, traballar sobre pedido. Produtores, decía no inicio, esas dúas plantas envasadoras que vostede mencionaba, todo isto neste concello da Laracha, que presente, pero sobre todo, que futuro? Con todos estes mimbros, estes ingredientes que estamos comentando, que futuro lle ve? Eu creo que temos que hai futuro. E así, bueno, pois están comentando nos distintos foros os produtores,
Bueno, desde o noso, a nosa labor, pois é que iso que se vai coñecendo máis, que se vai coñecendo máis todo o apartado da horta, e desde logo, decir, poñer en valor a calidad do produto que hai, decir, en Galicia en xeral, o tema de horta, e en Laracha en particular, polas condicións que se dan de zona productiva importante. Non? Coñecíamos hai un tempo, alcalde, que unha fundación, Galicia Sustentable, escolleu o seu municipio a Laracha pois para asentar un proxecto novedoso, pioneiro. Despois falaremos de outros propios polos que apostan desde o seu concello, pero que outros organismos visualicen. A verdade que para nós é unha satisfacción ver decir, pois, que unha entidade, unha fundación como a Galicia Sustentable, que dentro dos seus proxectos de estudio, pois, que a verdade, que non comentaban, é que miraron moitos puntos da comunidade autónoma en toda Galicia donde poder implantar estas zonas de estudios, de ensayo e tal. Bueno, está na parroquia de Montemayor, é dicir, estuveron pois, a cátedra de Estrella Galicia, pois xa a produción, primeiro estudio foi a produción debaixo dunha zona de eucaliptos, que tipo de produción se podría lograr. E, bueno, pois, a verdade, decir, que na presentación quedamos un pouco todos sorprendidos de que frutos rojos, de patacas, pois que cos cuidados correspondientes, pois incluso debaixo de plantación de eucalipto, pois que se podría plantar. Este é un primeiro paso, a verdade que se está levan pouco tempo implantados en Montemayor, hai unha aposta importante, compraron pois un terreno con as características especiais, espero pois que de Laracha pois que saian novedades e descubrimentos e estudios sobre o tema de horta e que sirvan un pouco de exemplo pois para toda Galicia ou para toda España. E para que outros sigan mirando, ¿no? Ao final... para que outros sigan mirando, verdad? Es decir, que son traballos de investigación e bueno, para nós desde logo que decir que é unha satisfacción que Galicia Sustentable pois que escollera Laracha, que as propias universidades pois que estén detrás desos estudios. Isto depende desa fundación, como dicíamos, que escolleu a Laracha para desenvolver o seu proxecto. Teño por aquí tres, seguro que hai máis, propios polos que apostan desde o seu concello tamén para mellorar a situación deste sector, para dotar de máis infraestructuras. O sector do agro en xeral, con ese foco posto, como estamos comentando co alcalde, nos produtos de horta. Imos ata a Escola Unitaria de Cumiáns, porque ali hai un plan para crear un centro de transformación agroalimentaria. En que se traduce? Bueno, que se traduce é dicir que hai unha serie de produto pois que queda como excedente na producción. O que se trata é dicir que temos solicitado, dicir, para convertir a Escola Unitaria de Cumiáns, dicir, que é unha escola que agora mesmo pois non ten actividade docente, é que vamos a convertir nun centro onde poñer esa maquinaria adecuada para que esos excedentes se poidan transformar e darlle unha segunda saída xa como produto transformado. Entón, bueno, esperamos a ver se nos conceden esa subvención, e sería, decir, despois de ter as reunións pois, con representantes das asociacións de horta, pois que é unha saída importante de cara a esa saída de excedentes. Eso, decir, sería un proxecto inicial, porque a verdade, decir, pois, con algunha empresa pois, que está traballando pois, con moitísimas plazas de abastos, con centros de restauración, con empresas, con comedores propios, pois tamén, decir, de ver, decir, todo, decir, aos excedentes que hai de horta, sea en superficie, sea baixo encuberto, pois de poder levar, é dicir, ese produto, transformalo e darlle unha oportunidade e un añadido económico a algo pois, que non ten venta directa no mercado. Ten unha parte máis moi importante porque o presente pasa por esa economía circular. É unha das patas, é fundamental. Dese proxecto. Sí, é dicir, a verdade que o proxecto, é dicir, o que se trata é dicir, que non haxa, que, é dicir, que o que sobra que se poida utilizar porque non ten unha saída económica, ou unha venta real. Entón,
hai posibilidades, bueno, pois vamos a estudiar esas posibilidades. Isto sería un primeiro paso desde o Concello, con todo o equipamento necesario, pois para esa transformación directa. Ese é un dos proxectos. Despois, Casa Reitoral, regresamos a Montemayor, non? Tamén hai un plan para dotarlle dun novo uso, non? Por un lado, un albergue xuvenil, que é algo tamén moi importante, non? Que daría vida e atendería a un colectivo, pero despois tamén levaría unha parte como un centro de referencia para o sector primario, non? Sí, exactamente, que queren facer aí? O que queremos é convertir, primeiro, a Reitoral, pois acabase de facer un convenio para a restauración co propio arzobispado, e o que tratamos neste momento, porque a propia casa, son os locales anexos a esa casa Reitoral, que ten un valor arquitectónico importante, vemos tamén desde o Concello que este tipo de edificacións, pois que ya hai que buscar un segundo uso. En que pensamos? Primeiro, no mundo rural, Montemayor é unha parroquia totalmente rural, pois convertir eso nun centro de referencia para a agricultura e a gandería. Permítenos tamén pois ter un centro social para os, máis que nada, pensando en actividades propias dos veciños da parroquia, e despois un albergue xuvenil, pois tamén pensando pois en distintas zonas de estudio, pois que os propios alumnos que poidan vir de universidades ou de intercambios xuvenis con outros países, que é algo no que estamos traballando intensamente nos últimos anos, pois que teñan na propia localidade un sitio público onde poder xa pernotar, non? Pero máis que nada, eso sería un complemento aos estudios que se están facendo a través da Fundación Galicia Sustentable e todo o tema da horta, é que teña o propio sector que teña un centro de referencia onde poder organizar distintas actividades, sean informativas ou de promoción do sector. Non por deixalo, para último é menos importante, pero sí me gustaría que detallar que significa que significaría ter na Laracha un polígono agrario, porque é outro dos objetivos que ten, non? Bueno, do polígono agrario, aí sí que temos boas novas, verdad que estamos traballando xa, tamén xa en contacto ca propia Consellería de Medio Rural, para planificando a creación do primeiro polígono agrario que iría nas terras, por poder decir, máis fértiles do Concello, pegadas ao río Anllóns, e o que queremos, bueno, pois, é unha terra con moitísimo parcelas pequenas, minifundio, é donde está pois concentrado a producción de horta máis importante do Concello, é o que se trata, de facer ese polígono agrario, de facer parcelas moito máis grandes, é poder pois mellorar a producción e mellorar, sobre todo, as condicións de traballo da xente que se dedica a horta. Bueno, pois esos son os proxectos que teñen e que, bueno, pois desde aquí tamén a través das páxinas da Voz de Galicia seguro que iremos falando moito máis deles. Alcalde, quédome cunha cuestión, xa que estamos analizando tanto esta semana este sector, sobre todo cunha idea que dicía que no seu municipio non só por todo o que contamos houbo moita tradición, moito peso neste sector, está convencido de que tamén haberá futuro, non? Eu penso que sí, a tradición, que aí está, falamos da feira, pero falamos dunha actividade profesional como é a agricultura, bueno, pero que vai dando pasos e que vemos, sobre todo, que a incorporación de xente novo, que aquí hai futuro. E, bueno, desde o Concello, pois, estamos con distintos tipos de actividades e de promoción económica para que o sector, que xa representa un peso importante no Concello e na provincia, pois que siga crecendo, non? Que así siga sucedendo no futuro e para iso proxectos como os que mencionou o alcalde da Laracha aquí neste tempo de Somos Agro, nestas xornadas de Somos Agro que lles estamos ofrecendo esta semana desde aquí, desde a redacción central de La Voz de Galicia. José Manuel López Varela, alcalde, que ese futuro se confirme. Encantados pois de que se sumara un concello sen dúbida de referencia a estas primeiras xornadas Somos Agro. Graciñas por acompañarnos. Moitas gracias. E a vostedes, como sempre, presten atención ao resto das xornadas, das citas, das sesións que lles imos seguir ofrecendo ao longo destes días no marco destas xornadas Somos Agro aquí en La Voz de Galicia. Grazas, como sempre, pola súa atención.